Como imos tan mal de tempo, vou comezar a presentación e Cruz xa, que está aí coa tecnoloxía, vaise engadindo. Quero comenzar a presentación desta mesa pedindo, de certa maneira, disculpas. Porque, bueno, é certo que Cruz, comentábame outro día, falta unha voz nesta mesa, que é a voz, seguramente, das protagonistas da saúde mental. É verdade que cando faz un programa tes que escoller e o tempo é finito, como estamos vendo agora e se nos vai das mans, pero, bueno, quedamos emprazadas a que igual temos que facer unha xornada na cal demos voz das que hoxe vamos a falar por elas, non? Pero, en certa medida, a verdade é que todas somos unhas enfermas mentais, porque todas temos útero, logo todas somos histéricas, eso o sabemos ben, dende os exicios hasta hoxe, é unha tradición que se mantén, penses a que o útero se move de sitio, se mantén quieto, está conectado, como buscaban os ginecólogos do 19 co cerebro, aínda que esa conexión non se ve, a seguiron buscando. Entón, cando nos contestamos a mesa de saúde mental, fixemos unha escolla para dar o debate. Podíamos ter traído aquí textos maravillosos, ¿no?, dos filósofos que nos precederon, desde Aristóteles hasta Freud, que son magníficas obras sobre a importancia do útero no pensamento das mulleres e no seu non pensamento. Pero decidimos que facer unha parte histórica e concreta, é dicir, en un determinado espazo como é Compostela, onde as mulleres foron recluídas simplemente por ser disidentes de calquera disidencia. Isto é a tónica na historia das mulleres, non? Desde os conventos hasta os diferentes manicomios, as diferentes terapias, non? Cando Foucault escribe a Historia da locura e nos ve o discurso médico como disciplinador, non? Bueno, xa sabemos que era moi bo filósofo, pero tenía un punto un pouco cego, que é o punto feminino, non? Entón, é verdad que escribe unha historia da locura dende a perspectiva, igual que escribe a historia da sexualidade, dende unha perspectiva patriarcal, deso non o vamos a salvar. Por iso, a decisión de Montse Fajardo como muller feminista comprometida coas invisibles sempre de rescatar as historias das mulleres en un momento determinado como é o franquismo en curso. E a segunda parte será a intervención de alguén que traballa día a día con unha experiencia moi variada, porque quero facer fincapé que Cruz Fernández é enfermeira, que está especializada en saúde mental e que ven de ser licenciada en matemáticas e licenciada en filosofía, e neste momento foi a súa tese de doutoramento sobre a relación entre a filosofía e o feminismo. Bueno, un pensamento, como vemos, con moitas variables, pero que hoxe lle pedimos que fixera a súa reflexión a respecto de como entendela saúde mental, mulleres, feminismo, porque cando falamos de saúde mental e mulleres, seguramente se rastresamos hasta os papiros exipcios, un dos primeiros temas abordados polos médicos, pero a súa abordaxe foi unha abordaxe fundamentalmente de represión, de consideración das mulleres como as enfermas sempre, non? Bueno, non quero estenderme porque vamos fatal. Moitísimas grazas e quedamos comprometidas a unhas jornadas efectivamente sobre saúde mental e mulleres, buscando diferentes voces e disculpamos por as voces que faltamos. Monse. Sí, bueno, bo día, entendo que pidas disculpas porque eu sentíame fatal estando aí, dicía a Carmen, suspendemos a seguinte e que siga falando Xina e Monse. Que veña aquí co libro, ademais. Que dicía que sigan falando Monse e Xina porque me parecía moito máis importante. A mí o que se me pedía hoxe era que falar un pouco desde un punto de vista de perspectiva histórica de como as mulleres históricamente fomos tratadas eso como tolas para agochar baixo ese epíteto pois as veces disidencias, non só saúde mental, sino tamén disidencias. No meu caso, pois se me pediu que falase da etapa da ditadura, que é a que estudiei a través dos expedientes de Conxo, para facer
para intentar dar resposta a dúas cuestións. Vou a ir así un pouco a salto de mata, non quero ocupar demasiado tempo. Eu levo 2 décadas aproximadamente estudando memoria oral das víctimas da represión franquista con perspectiva de xénero, e había unha cousa que se repetía unha vez e outra, que era, despois de que mataran ao meu avó, a miña avó a toleou, despois de que a violaran os falanxistas, a irmán do meu avó toleou, a veciña se escoitaba polas noites berrar porque foron por ela, foron por o seu home e toleou, sempre estaba esa muller toleou. Entón, eu neste estudo dos expedientes de Conxo que fixen no Arquivo de Galiza, quería responder, intentar mirar cal era a relación, intentar sistematizar cal era esa relación, se había realmente esa relación entre o golpe de Estado e a tolemia, entendedeme o termo, das mulleres, e logo tamén quería intentar dar resposta a outra pregunta, que era como a dictadura vai a utilizar a excusa da tolemia para pechar, como digo no título, pechar en Conxo a todas aquelas mulleres que non encaixaban nese corsé, digamos, abafante do franquismo de que tiñamos que ser nais e esposa. A primeira conclusión, así por ir moi rápido, a primeira conclusión era que se hai algo peor que ser muller no franquismo, que sea duro de por sí para calquera muller, é ser muller roja, por suposto, non? Pero hai algo peor que ser muller roja, mesmo algo peor que ser muller roja tola no franquismo, que é ser muller roja tola pobre. As diferenzas no tratamento en Conxo das mulleres que podían pagar a súa estadía porque a súa familia tiña cartos e as mulleres pensionadas que pagaba a deputación correspondente o seu paso por Conxo eran abismais, non? O tratamento entre as que podían pagar e as que non eran abismais. Sobre todo, unha cousa fundamental era que as mulleres que non podían pagar a súa estadía non tiñan apenas trato cos psiquiatras, coas persoas que podían curar a súa doenza, non? Para que vos fagades unha idea, podían velo unha vez cada 15 meses. Unha das cousas máis desoladoras que amosan os expedientes é que moi poucas chegaban a estar 15 meses, moi poucas sobrevivían debido ás condicións de Conxo nesa etapa, sobre todo do primeiro franquismo, moi poucas chegaban á segunda consulta porque non sobrevivían 15 meses. Por lo tanto, o que vemos nos expedientes é un diagnóstico uniforme de esquizofrenia. Mira, estaban con elas media hora e decían esquizofrenia, que é un termo que se, bueno, sabedes seguro máis, moitas persoas que estades aquí, que se acuña no ano 39, perdón, 31, por Eugene Bleuler, que seguro que o estou pronunciando fatal, que significa precisamente rotura da personalidade. Por iso utilicei no libro ese termo rotas, ¿no? Porque me parecía que rota é o que quedaba a vida das mulleres unha vez que pasaban os muros de Conxo. Que tipo de perfis, non podemos adentrarnos moito, pero quería comentarvos un pouco que tipo de perfis había nesas mulleres, pois algunhas que tiveran relación. Eu estou falando solamente das que polo seu expediente me parecía que podía ter algunha relación co golpe de Estado, en que isto é un dos grandes hándicaps. O primeiro é que só se conservan un de cada 4 expedientes, e o segundo é que é moi difícil, mesmo cando se conserva o expediente, poder atestiguar, non, testemunhar con firmeza que ten algo que ver co golpe de Estado. E tamén hai outro hándicap, que é ese alcance da enfermidade. Como casi non teñen contacto co médico, é moi complicado decir se realmente era esquizofrenia ou non. Pero que tipo de mulleres ingresan en Conxo relacionadas co golpe en ese momento? Pois algunhas que teñen un terror á situación bélica, non? Podemos pensar agora nas mulleres palestinas, non? Pois algunhas que berraban que pola rúa, cuidado coas bombas de Teruel, están nos matando, oigo os seus berros, o medo así xenérico que pase algo, e outras era máis por un medo máis concreto de que pase algo a alguén da súa familia, por exemplo, pois unha muller que acababan de levar a seu home para bueno, viñeron os falanxistas, dicían, non, tens que vir a conducir o coche, e ela xa nesa mesma noite ten un ataque de pánico tal, nese momento en que aparecían cadáveres nas gabias, que é ingresada en Conxo. O caso máis terrible que atopo é dunha muller, Francisca, unha panadeira de Ourense, que o seu home o levan, tócalle
loitar no bando franquista na fronte, eles teñen unha panadería, pasa un ano e ela mata as súas 3 criaturas de 6, 4 e 2 anos porque pensa que non as vai poder manter sen el. E o que máis me impresionou é que nese expediente se conservan moitas cartas que o seu home, que volve da guerra, que non falece, lle manda ao director dicindo como está a miña queridísima esposa, non? Que evidentemente el amor ali nunca sae de ali, pero el sí que paga estadía, ela sobrevive varios anos e el sempre sigue preocupándose por elas. Despois hai unha cara B, digamos, que esas familias, esas mulleres que non están tolas realmente, non queda claro, mesmo o psiquiatra di que non lle pasa nada, que esa é a súa ideoloxía, que son mulleres que as súas familias meten en conxo para libralas dun proceso penal, para quitalas do cárcere. Por exemplo, unha muller do cárcere de Ferrol, Luisa, que se enfronta aos gardas cando intentando defender a República no ano 36, cando se produce o golpe, e o seu pai di no, que non está ben, aquí tiña un mozo comunista que lle lavou a cabeza, a miña filla nunca estivo ben, e mete en conxo, e ela di ali que ela pensa así, que pide ao psiquiatra que a manden para o cárcere porque di que é moito menos duro. Un cárcere franquista do ano 37 que é moito menos duro que estar en conxo, no? E de feito a volven a meter no cárcere. E outro perfil que vemos moito nas series de sobremesa, pero que é así, de mulleres que acaban en sanatorios mentais, vou a decir manicomio, pero creo que Conxo non merecía naquele momento ser chamado sanatorio mental, que nun momento en que coa ditadura franquista se derrogara, por exemplo, a lei do divorcio e ademais se volvera, como sabedes, ao código napoleónico que establecía que a muller tiña que estar tutelada por un varón, primeiro polo pai, despois polo home, fronte á Constitución Republicana que establecía a igualdade entre home e muller no matrimonio, a muller está tutelada por un varón e non hai divorcio, polo tanto, cando o home namora outra persoa ou cando o home quere romper ese matrimonio, máis fácil é dicir a miña muller é unha tola, é unha histérica, mira como se pon, e entón, como el ten a tutela, el decide se fica en conxo. E moitas veces vemos nos expedientes como as familias da muller denuncian que ese home quere que elas ten conxo para quedar coa casa familiar que era dela ou para que sexa máis fácil, que xa era moi fácil quedar coas propiedades. E un tercer perfil é esas nenas que queren saírse do guión, é dicir, hai nos expedientes hai un apartado onde as familias contan por que entenden que esta muller ten que estar ingresada, non? E ali, pois, di, por exemplo, no expediente de Marta, di a súa familia que fai cousas moi raras, como ler na cama, madrugar moito, beber viño e comer limóns. Eu non como limóns, pero polo resto estaría tamén preso, non? E entón di o seu pai, textualmente, opino que la enfermedad de mi hija obedece a la contrariedad mencionada del estudio. Es muy activa y su obsesión es trabajar y ser algo en la vida para ganarse un sueldo. Son palabras suyas constantemente. Esta era a tolemia da súa filla que a levaba a estar en conxo. Ou outro caso, pois, dunha muller que di simplemente eu quero ser mestra, que me deixen, porque o seu pai quería para ela que casara, non? Como vos decía, que xa non quero alargarme moito máis, unha vez son poucos perfis así a grandes, a trazo grosso do que están en conxo. Eu quería falarvos un pouco do que pasa unha vez que estas mulleres non entran en conxo, que sabedes que se abre no 1885, a Galiza chega tarde, porque o primeiro psiquiátrico en Valencia no inicio do século XV, polo tanto chegamos tarde, pero hai que pensar que ata o século XVIII non se considera unha persoa con tolemia unha enferma, senón que se igualaba a tolemia con delincuencia e, polo tanto, moitas acababan nos cárceres. O primeiro sanatorio público é Conxo, en 1975, había algunha cousa privada, pero realmente aí acababan mulleres das 4 provincias. E unha vez que entraban ali, traía un exemplo tamén de memoria oral de mulleres que non acabaron en Conxo, pero que sabemos non que tamén foron tratadas por tolas cando había unha historia detrás de represión, como Coralio Marusia, ou como outros tres compostelás, como Antonia Pardo, a nai de Isaac Díaz Pardo, que el contaba sempre, non se escoitase, que el contaba sempre que logo do fusilamento do seu pai, de Camilo Díaz, pois ela non volvera a dicir unha palabra nos 2 anos que o sobreviviu, non volveu a falar unha palabra, non? Mulleres que non chegan a Conxo, pero que tamén padecen importantes problemas logo do golpe de Estado, non? Pero quería falarvos un pouco brevemente de como é a estadía unha vez chegan a Conxo, e voume centrar nas mulleres
que, como decía, pensionadas, as que non tiñan recursos. Había, en primeiro lugar, un proceso absoluto de despersonalización. Quitábanlles a súa roupa, rapábanlles o pelo, que eu sei que era unha cuestión de higiene, pero esa muller que mirábamos antes, que se chamaba Manuela Buín, que acabara en Conxo porque mataran a seu home e ela topara o cadáver con un tiro na tempa e volverase tola, sempre se gababa, contaba a súa filla, de que os falanxistas que foran a súa casa a rapala, que de feito raparon a outras persoas da súa familia, non puideran rapala. Entón me deme moita mágoa saber que finalmente Manuela fora rapada cando chegou a Conxo, non? Quitaban os seus obxetos, por exemplo, as que eran pobres. Hai un exemplo dunha muller que non tiña cartos, que lle quitan a muleta porque lle pode golpear a un garda, pero é unha muller que tiña cartos e lle deixan estar unha pistola porque era do seu home, era viúva e entón era para ela un obxeto romántico, non? E logo tamén hai unha despersonalización do nome. As mulleres con cartos siguen sendo Dona Asunción, Dona Clara, e as mulleres que non teñen cartos, como o caso de Manuela, pasan a ser un número, tatúanlles na pel, non sei se vos recorda algo, o número do seu expediente, no caso de Manuela, esa muller que utilicei de portada, o 5.955, e como non van a facer o esforzo pola masificación de Conxo de aprenderles o nome, pois poñen un alcume que en moitas ocasións ten que ver cunha eva física, a virolla, a balea, a manca, ese tipo de cuestións, non? Ademais, para ese grado de despersonalización axuda tamén que perden contacto coas familias, os primeiros 3 meses prohibidas as visitas e despois con permiso e apenas 1 hora semanal, que non lles deixan cartearse. Hai moitos expedientes que conservan dentro as cartas que as mulleres escribiron, e dá así como, dá moita dor ver mulleres de 30 anos ou chamando pola súa nai: mamá, por favor, quítame daqui, non quero seguir aquí, e pensar que eso nunca chega ás súas nais, e tamén o proceso contrario, cartas que lles mandan a elas que nunca chegan e permanecen nos seus expedientes. E logo non hai tampouco saídas ao exterior. Eu atopei apenas en case 200 expedientes, apenas 2 saídas. Unha muller que levaba 2 décadas en Conxo e outra muller que era unha cidade alemá e que entón, grazas ao consulado, consigue que a deixen salir a Compostela cunhas monxas. Cando chegan a celas de illamento. Estas fotos que vedes son dos anos 70, xa non nada que ver co inicio do franquismo. Chegan a celas de illamento, onde as súas, canto máis histéricas están, pois máis días as deixen, polo tanto, a súa dor, o seu medo, o seu terror queda illado. En dormitorios que tiñan, estou falando das pensionadas, 120 camas, que era o triplo que as persoas que diseñaran Conxo pensaban para esos dormitorios, porque eran para 40 camas, e neses primeiros momentos non hai ningún tipo de cama, estamos falando de pallas, en cobertores, en sabas, de sitios con cristais rotos, non? Onde conta algún dos libros que hai de Conxo, sobre todo a psiquiatría na Galiza, que no inverno provocan eses cristais rotos baixas que enseguida se cubren, non? É dicir, que a mortalidade no ano 41, por exemplo, a mortandade de persoas ingresadas en Conxo chega case ao 50%, sobreviven unha de cada dúas, retretes para 150, 200 persoas, un baño por quincena e comunal, e logo poñer a mesma bata azul que vestían todas, que moitas veces non estaba nin lavada. E, ademais, nesas situacións de higiene había ratos que transmitían moitísimas enfermidades, por iso hai tanta mortandade, ás veces porque mordían as internas ou os internos, ás veces porque os comían da falta de alimentación que tiñan, que é algo que tamén pasaba en San Simón, por exemplo. A alimentación é tan escasa que, por exemplo, esa Manuela que eu buscaba, que é a orixen deste estudio meu, non? Recoñecín a súa filla e quixen buscar o expediente de Manuela, e morreu dunha enterocolitis crónica, é dicir, morreu basicamente de fame. Moitas delas negábanse a comer, non sabemos se por rebeldía, pola súa doenza ou simplemente porque era incomible, non? De feito, os motíns que hubo en Conxo nesa época, moitos teñen que ver todos foron no comedor, e nos anos 40 se resolve cando as monxas levan 2 bandexas de doces, é dicir, fan un motín as persoas doentes e levanlle doces e xa quitan. Cando hai unha reforma nos anos 70, da que non vou poder falar, pero cando se produce esa reforma para mellorar as condicións de vida, ningún pide liberdade, todos piden mellor comida, non, esa era.
os tratamentos a aplicar, bueno, aí non sei se vamos a cruce, mas sei que xa temos coincidido, igual discrepamos, non? Que, bueno, creo que podemos debater se habería mellores formas de tratalas. Claro, non son, evidentemente, non son do sector médico, non me atrevería, non? Simplemente vos conto aqueles que lles provocaban máis terror. A piretoterapia, que era inyectarlles virus da malaria ou virus, bueno, do paludismo para provocarlles febres altísimas que pasaran de 40, porque claro, se tiña moita febre non tiñan episodios de tolemia, non? E estaban tiradas na cama e pouco máis. O outro xeito de subirlles a febre era facer unha perforación da coxa ou de outro oso para que os accesos de pus lles provocaran, non? Por exemplo, Dorita, que é un expediente que se conserva na Deputación de Pontevedra, morre uns días despois de ingresar a consecuencia dese tratamento, non? Ou os conocidos electroshocks, non sei, non podo, logo Cruz falará mellor diso, non podo decir se era o máis convinte, pero sí podo decir que lles provocaba moitísimo terror, que nos expedientes os médicos recollen prega, roa, que non lle volvamos a facer os fármacos non se xeneralizan ata os 70. Para min o máis duro das terapias era que en moitos casos eran os gardas, que eran persoas analfabetas, que viñan dos cárceres, en moitos casos, os que decidían, como non había contacto cos médicos, os gardas, cando a doente tiña unha crise, cando se poñía violenta, entendo que tamén pola súa propia seguridade, decidían o que tiñan que darlles, non? Por que? Porque eran moitas mulleres, moitas persoas, e eles eran moi poucos. Vale, por que eran moitas persoas? Isto vos vai a sorprender, porque o Conxo lle deu moitos cartos á Igrexa Católica, moitos cartos. De feito, cando se producen tres ampliacións en Conxo, de 300 plazas pasa a 600 e despois a 900, as persoas que poñen os cartos din non queremos intereses, queremos accións en Conxo, porque Conxo era un negocio millonario. De feito, Emilio González, un psiquiatra de Conxo, que fixo un libro daquela di que moitos dos negocios prósperos que se abriron en Compostela nos anos 40 creceron a base da fame e das malas condicións de vida dos enfermos de Conxo. Permanece máis da Igrexa ata o ano 1969, pero para que vos fagades unha idea, a máxima capacidade de 900 persoas e aínda no ano 71, no final do franquismo, hai 1575, un 75% máis da capacidade, de decir, pasa a mans da Deputación da Coruña no ano 69, probablemente porque Franco quería parte dese botín e a Igrexa levaba baixo palio, pero non lle daba pasta. Non mellora as condicións, porque, como vos decía, nos anos 70 aínda estaba moi masificado. Un pouco para ir chegándonos ao final, eu quería amosarvos, bueno, nos anos 70, como vos decía, houve unha reforma e unha das cuestións que se puxo, ademais de poñerlle tele que se veía aquí, foi deixaros sair máis. Enseguida a boa Sociedade de Compostela dixo que lles quedaban fatal tolos e tolas polo medio da catedral con tanto pelegrín, así que mellor que volveran ao seu confinamento, e volveron. Perderon esa reforma, non se fixo todo o que se quixo facer, se fixeron cousas, pero moitas das melloras que estaban previstas se botaron atrás. A mí, o que sí que, como parte positiva, atopei unha carta aberta na Voz de Galicia do vecindario de Conxo que decía que mal facían esas persoas na rúa, e decían a xente acomodada de Compostela non vos molestaban tanto cando ían aos vosos xardíns a arreglar e a arranxar as ervas e tal, porque moitos doentes foron tamén utilizados como man de obra barata, e moitas doentes foron tamén víctimas de agresións sexuais. Como parte final, eu quería amosarvos, traervos algunhas das fotos, están na web, no Museo Reina Sofía, que fixo Anne Turbau, a fotógrafa catalana Turbau, que morreu hai uns meses, que se colou sin permiso con a axuda dun médico en Conxo a mediados dos 70 e fixo unha serie de fotografías que me parecen impresionantes, e máis foi tan xenerosa que me dixo utilizalas non só na charla, sino tamén algunhas no libro, e totalmente de xeito altruista, así que quería recordala hoxe. Se vos interesa ese traballo, hai en RTV Play un documental que se chama Dentro dun instante, onde falan Turbau e di: nadie sabía lo que pasaba allí dentro, era unha especie de tortura, eran como estatuas que andaban, que sonreían, pero que non te veían. ¿Dónde había estado? ¿Quiénes eran estas persoas? Pois, despois deste repaso histórico, quería tamén, para enlazar con Cruz, facer unha reflexión, porque cando eu fixen Rotas, pensei que ia facer un percorrido pola historia, e a miña sorpresa foi atopar
titulares como este do ano 2017, non? Dunha visita del Defensor del Pueblo estatal, que fala de pacientes 12 días con ataduras de pés e mans 2017, non? Con instalacións obsoletas que chegan a Fiscalía. A Fiscalía di que os feitos son reais, que denunciaba el Defensor del Pueblo, pero que non son constitutivos de infracción penal. Isto di, perdón, non a Fiscalía, di un xuiz no ano 2020, o ano da pandemia. No ano da pandemia, a xunta de quen depende Conxo de traspaso Sergas no ano 93 olvidouse de vacinar a 180 persoas que estaban doentes en Conxo e tamén a quen traballaba ali. Hubo 36 persoas enfermas e 2 mortes, non ata que a denuncia sindical fixo que foran vacinadas no ano seguinte, non? Entón, bueno, isto que deixo para debate, se estamos facendo, aí Cruz sabrá máis, se estamos facendo de verdade, estamos tendo outra mirada hoxe con xente con doenzas mentais. E para rematar, eu simplemente quería darvos as grazas. Trouxen esa foto de cando eu era nova, en nome da Carrilla, de Carmen Meaños, que é a filla desa muller, desa Manuela, que morreu en Conxo, de fame probablemente, que ficou sempre en Conxo porque ela nunca tivo cartos para sacar os restos da súa nai do cemiterio e agora xa están no osario. Quero darvos as grazas porque ela díxome, eu cando morreu o meu pai, cando a miña nai levaron en Conxo, tiña 10 anos, puxeme a servir, sempre conto mesmo, son moi pesada, puxeme a servir a cambio de teito e de comida, e pouca comida, porque a señora da casa onde eu traballaba, sin salario, cando metía a pataca para ferver, puñame unha ola, un candeado na ola do caldo, para que unha vez que fervese a pataca non comese, non? E eu tiña que ter morto ali, pero non quise morrer para contarlle aos meus fillos, aos meus netos e a todo Dios que entrou pola porta o que lle pasara ao meu pai e, sobre todo, o que lle pasara a miña nai e a todas as mulleres que quedaron convivindo co terror. Así que esa era a súa anhela, o seu debezo, que coñecéramos a historia da súa nai. Así que grazas por permitirme traer hoxe aquí a Manuela Ui. Moitas grazas. Bueno, despois do que falou Monse, casi marcho porque co que sale na prensa sobre o psiquiátrico de Conso e eu traballo ali, son enfermeira, bueno, por certo, salió no psiquiátrico de Conso, pero tamén salió unha noticia fai pouco no Robleda, que é un hospital privado, que tamén se atan os pacientes, e incluso peor, porque teñen menos personal. Bueno, non vou entrar en esa polémica, porque efectivamente si se atan, non digo que non, se atan no psiquiátrico e se atan pacientes en todos os sistemas de saúde. Se ata xente maior en medicina interna, se suseita a xente en urgencias, é unha técnica que se utiliza, non? Que, bueno, podemos defendela ou non, pero é o que hai. Quero, ante todo, decir que todo o que contamos por suposto é certo, que os pacientes no psiquiátrico se trataban con crisis epilépticas, que se producían por electroshock, por accesos que se producían con inyeccións en la neurosis de aguarrás. Eu teño pacientes con cicatrices das inyeccións de aguarrás, que se producían con comas diabéticos, bueno, en fin, que as crisis febriles producían crisis epilépticas e iso melloraba a sintomatología psiquiátrica. Falamos dunha época na que non había prácticamente nada para tratar os psiquiátricos. Non había nada, e polo menos unha cousa boa que ten o psiquiátrico é que ali non se fixeron, que eu saiba, lobotomías, que era unha cousa que estaba moi de moda en Estados Unidos, en Europa, en Francia, bueno, en Portugal, que foi onde se inventou, estaba moi de moda e era mano de santo. Deixaba os pacientes moi tranquilos, tremendamente tranquilos, o sea, prácticamente os deixaba mortos, non? O sea, como zombis, non? Entón, bueno, eso polo menos no psiquiátrico de Conso non se fixo, vou mirar agora porque me enrollo moito, vale. Bueno, se fixeron cousas moi malas, moi graves. Certo que houve unha reforma no ano 70, onde todo o personal, porque se fala dos pacientes, pero tamén do personal, nunca pediron máis cartos, nin mellores condicións de traballo, senón máis dereitos para os pacientes, non? A idea esta que tamén ela mencionou de que o barrio de Conso se portou sempre de maravilla cos pacientes psiquiátricos, todo, porque, entre outras cousas, porque medio Conso traballaba no psiquiátrico. É dicir, os traballadores do psiquiátrico eran todos xente que vivía en Conso, porque aquero dependía da Diputación e entrabas por enxufe. Entonces, claro, entraba entraba o irmão, entraba o fillo, entraba o pai, entonces ali todo Conso vivía do psiquiátrico, eran todos traballadores dali. Entonces, claro, veían a Manoliño pola rúa e dicían, Manoliño, que vas por aquí, home, ven que te levo para dentro e tal. Eran os seus pacientes, non? Convivían moi ben e houve sempre moita armonía entre o psiquiátrico de Conso e o barrio de Conso, non tanto no centro da cidade, non? Pero, bueno, vamos a empezar a falar un pouco xa da miña ponencia, non?
Ai, perdón, creo que me equivoquei de... Bueno, pero vou nos pasar rápido porque están, espero que estén, creo que me equivoquei sí, me parece que me equivoquei. Bueno, pues vou a ver como podo facer. Se me dades un minuto, non teño PowerPoint. A dúas. Bueno, vou empezar de todas formas. Claro, que tiña dúas separadas e me equivoquei. Bueno, ante todo, traía unha foto para dar unha panorámica de como da atención sanitaria en saúde mental en Santiago en este momento, non? Entón, en este momento en Conso hai 200 camas habitadas, con posibilidade, non? De pacientes. A sábado pasado, que foi cando mirei eu, ai, por Dios, perdonade, porque, espera, o 2, espera, es que... No, máis arriba, perdonade. A técnica non está con nós. Non nos acompaña a técnica hoxe. Estamos aquí debatiendo si Sí, vamos faremos a hacer pausa parada coa café. para un café, pero que estamos arrastrando cierto retraso. Disculpade, vamos mal de tempo e encima eu... Nada. Bueno, pois eso, que a ver se ahora si está, aí está. Bueno, que en este momento hai 200 camas no psiquiátrico que poden ser ocupadas con pacientes. En este momento, a sábado pasado, que foi cando mirei por última vez, había 148. Digo isto porque hai moito movimento, non? E fijadevos que hai 113 homes e 35 mulleres. Parece que cambiou un pouco a dinámica de que falaba Monse, non? Isto para mí ten unha explicación, non? Moi clara, non? Bueno, as unidades están distribuídas, aquí vos poño un pouco cantas hai mixtas, cantas hai masculinas e cantas hai femeninas. Vos podo contar que hai dúas rehabilitacións psicosociais, eu traballo nunha delas, levo traballando ali 10 anos, eu antes traballaba en Agudos, ahora estou ali, que son mixtas, hai unha medicina interna que é mixta tamén, hai un piso pequeniño que se chama piso protegido ali, que son, bueno, unha cociña, un salón e 2 habitacións, unha de homes e outra de mulleres, cada unha con 2 camas, que é un piso protegido que lle chaman, con personal. Bueno, e logo hai unidades de atención especializada, que hai unha de homes e outra de mulleres. As unidades residenciais de pacientes crónicos, hai unha mixta, 3 de homes e unha de mulleres. E a de mulleres está prácticamente baleira. É dicir, hai moi poucas mulleres en este momento ingresadas no psiquiátrico e moitos homes. Isto para mí ten unha explicación, non? E a explicación é que, bueno, podemos falar máis adiante tamén, pero a sintomatología psiquiátrica ten moito que ver co aspecto social. Entón, unha persona se diagnostica a veces cando é moi disruptiva na sociedade e é cando se decide ingresar. Entón, claro, a manifestación psiquiátrica dos varóns, hoxe en día, é moito máis disruptiva que a das mulleres. Teñen tendencia a ter máis síntomas de agresividade, de antisociais, e entón se ingresan máis. Porque, claro, temos que pensar que os ingresos crónicos, o sea, fijadevos que a sanidade pública só contempla ingresos crónicos en psiquiatría. É a única especialidade médica que contempla ingresos crónicos. E non é porque non as especialidades que necesiten ingresos crónicos. De feito, moitísimas doencias que necesitarían unha atención crónica, pero o sistema público de saúde non o contempla. Sin embargo, en psiquiatría sí. E non é unha demanda do paciente, senón unha demanda da sociedade. A sociedade quere que teñan esos pacientes tan disruptivos, tan peligrosos, tan complicados, encerrados. Entón, o sistema público de saúde responde, o sea, a cronicidade da saúde mental, o psiquiátrico de Conso responde a unha necesidade, a unha demanda da sociedade, non tanto unha demanda da propia enfermedade mental, que probablemente a maior parte dos meus pacientes podían estar perfectamente vivindo fora. O que pasa é que a sociedade non o consinte, non o admite, e ningún de nós. É dicir, a mí se me contan que me ven a vivir ao piso de enfrente un esquizofrénico, igual me poño as pilas un pouco, non? Temos un pouco todavía o presuicio de que pode ter problemas e darnos problemas, non? Bueno, temos que tratar o enfoque, aquí falándose un pouco máis de género, por que temos que tratar a saúde mental e calquera outra cousa con enfoque de género? Bueno, pois isto que parece unha moda, que parece que ahora todo ten que ter enfoque de género, a educación, a política, calquera cousa que fagas ten que ter enfoque de género, isto non é unha moda en absoluto, é máis ben unha conquista do feminismo, non? Que por fin conseguimos que nos demos conta de que o problema do machismo, do androcentismo, do patriarcado non é un problema das mulleres, é un problema da sociedade en xeral, que nos invade
por completo e que ademais hai que tratar de forma transversal, non? E no caso da enfermedade mental, moito máis, porque a enfermedade mental é esa enfermedade que trastoca absolutamente o que significa o ser humano, porque ataca o que o define como tal, que é a súa parte social, a súa parte cognitiva, a súa proxecto vital, queda total e absolutamente hipotecado. A enfermedade mental só adoita parecer moi nova, entre 16 anos, eu conozco xente que con 16 anos foi diagnosticada de esquizofrenia, entre 16, 25 e 30 anos. E a xente que, de repente, se derrompe totalmente a súa vida e non tiveron tempo de facela, nin de ter unha parella, nin de ter fillos, nin de ter un traballo, nin de cotizar a seguridade social, co cual quedan total e absolutamente desvalidos, non? Claro, este aspecto tan social da enfermedade mental fai que, obviamente, non sexa o mesmo ser un enfermo mental nunha época que noutra, nunha sociedade que en outra, e, obviamente, ser hombre que ser muller, non? Xa dicíamose que, en tempo, ser enfermo mental era igual que ser un mendigo, un hereje, un pecador, unha prostituta, etc. E, hasta fai moi pouco, ser homosexual era ser un enfermo mental. Incluso, hoxe en día, as disforias de género, unha persona con un problema de identidade de género, ten que demostrar que non é un enfermo mental para que lle concedan o cambio de sexo. Ten que pasar por varios psicólogos con informes que lle confirmen, non? O sea, que quero dicir que é moi importante este aspecto, non? Por suposto, a identidade femenina e masculina son moi distintas na sociedade. Ser muller significa todavía hoxe en día ter moito máis risco de sufrir agresións sexuais, sobre todo, pero tamén físicas, psicolóxicas, ser máis infavorada no traballo, ter máis dificultades para promocionar. Eu sempre conto que cando fun para o psiquiátrico fomos 4, 2 homes e 2 mulleres, enfermeiros no mesmo rango. Pois os 2 homes, ao cabo dun mes, eran supervisores. Eu dicía, joder, que carallo, non? Quero dicir, a mí non é que me interese ser supervisora, pero, oye, que me dé unha explicación a parte do sexo para que eles foran supervisores, non? Isto sigue pasando, non? Por suposto, a muller todavía cobra menos que o varón, todavía ten esa presión sobre o cuidado, que ten que abandonar o seu traballo para cuidar os fillos. É moi curioso, porque cando un pai colla a baixa paternal, adquire moitísimo prestixio. Fíjate que enrollado el tío, no? que colleu a baixa paternal, e cando unha muller non colla a baixa maternal, pois é criticada. Ostras, se deixa os fillos, e non polo seu traballo, non? Eso sigue sendo algo que está pasando, non? Por suposto, nós, as mulleres, somos antes mulleres que calquera outra cousa, non? Nós somos mulleres policías, mulleres arquitectas, mulleres médicas, non? Primeiro somos mulleres, a nosa sexualidade pisotea por completo a nosa personalidade, a nosa maneira de ser, non? E isto todo, por suposto, nos produce moita máis inestabilidade, moita máis inseguridade, moita máis inestabilidade emocional e, por suposto, a nosa saúde mental está comprometida, non? Por suposto, xa non digo nada de identidade de xénero, que vos decía, non? Se ser muller é moito máis complicado hoxe en día, pois ser unha muller cis ou ser unha muller con disforia de género, pois moito máis, non? A calquera persona con disforia de género ten moitísimos máis problemas, o que vos decía, teñen que demostrar que non están enfermos para que lle concedan un cambio de sexo, non? Bueno, todo isto xa o sabemos, non se nace muller, se chega a ser muller é unha construcción social que se fai a través de estereotipos que a mí me gusta sempre comentalo, que están creados polo varón e no seu beneficio. É dicir, nós temos que ser frágiles porque eles precisan ser fortes. Nós temos que ser inestables porque eles precisan ser estables. Nós debemos ser máis sumisas porque eles queren ser máis dominantes. É dicir, isto está construído por eles e no seu beneficio. Todo isto, por suposto, as desigualdades, non? Aquí menciono unhas cuantas, desigualdades éticas, esta doble moral que hai para as mulleres que non hai para os homes, as desigualdades políticas, acceder ao poder sigue sendo imposible para as mulleres, sociais, a marxinación propia por ser mulleres, económicas, ganamos menos cartos, temos menos manejo económico e, por suposto, culturais. Eu non digo nada de sociedades onde se contempla a ablación de clítores, os burcas, etc. Non? A ver, é que como non vamos a estar máis tolas? Coño, é que realmente temos todas as excusas para facelo, non? E, de feito, aquí están as estadísticas, non? O sea, o 27% das persoas que foron... Estas son do ano 2020, as anteriores eran 2016, non atopei nada máis moderno. Creo que se fan cada 4 ou 5 anos, o sea que debe estar a punto de salir outra. O feito de que se fagan no 2020 son do Ministerio de Sanidade, son oficiais. Tamén implica que están quizá un pouquiño enturbiadas, contaminadas pola pandemia. Supoño que sí, porque, bueno, a mí un 27,4% das persoas atendidas en primaria con problemas de saúde mental pareceme moito, pero, oye, as estadísticas son as que son, non? Isto é o que hai, no 2020 é o que había, non? Pero, claro, o 30% das mulleres e o 24% dos varóns, o sea, a diferencia é abismal, non? Por suposto, se vamos a desglosar por enfermedades, pois moito máis. Estos son trastornos de ansiedade e crises de ansiedade, non?
O amarelo, obviamente, son as mulleres, o marrón, o oscuro son os homes, non? A proporción é brutal, non? Trastornos depresivos, moitísimo máis. Trastornos adaptativos, postraumático, todo eso tamén moito máis. Trastornos de somatización, tamén. Curiosamente, nas primeiras edades, parece que significa un pouco máis a cousa, porque aí hai menos, se está menos marcada a diferencia sexual, a diferencia de género. Sin embargo, bueno, a medida que avanza a idade moito máis, non falo xa da anorexia nerviosa, que isto xa todo o mundo sabe que basicamente son as mulleres as que padecen anorexia nerviosa, os homes non, cada vez hai máis homes, pero bueno, sigue sendo unha enfermedade puramente femenina. Psicosis afectivas, estas son as psicosis que cursan con depresións e con manías, non? Sabedes que son as dúas caras da mesma moneda. Moitos problemas que xente que ten depresións, pois reacciona despois tendo unha crisis maníaca, que significa que está moi activo, moi hiperactivo, non sei que esta xente que é moi eufórica, que non para, non? E que, bueno, por que se diagnostican máis en mulleres que en homes? Bueno, probablemente porque moitas crisis... Hai un tipo de psicosis afectiva que dá depresións moi profundas e manías moi suaves, non? Que prácticamente non se distinguen de ser unha persona moi activa, moi espírica e moi así. E iso, claro, nos varóns está admitido socialmente, nas mulleres non. Unha muller que se dedica, bueno, vai escribir 3 libros, vou a hacer 4 conferencias, tal, esa muller está tola, non? O que deixa os fillos un pouco abandonados, tal, está tola. Un home que fai todo eso, que ten unha vida así moi activa, moi chea de cousas, eso todavía está considerado socialmente. Hai que entender, que decía antes, que os síntomas das enfermedades mentales se diagnostican no contexto social. Eu sempre digo que un esquizofrénico nunha illa deserta non sería esquizofrénico, porque non teria con quen contrastar. É dicir, podía pensar que é Deus ou que é Napoleón, que non lle importará a ninguén, non? Podía facer cousas raras que non lle iba a importar a ninguén. Se diagnostican no contexto social, non? Obviamente, co sufrimento tamén do paciente, pero a veces o sufrimento tamén ten que ver ca disrupción que fai na sociedade, non? Cando non se lle deixa ser o que quere ser, non? Ou expresar o que quere expresar. Entón, claro, en este sentido, cando os síntomas se manifestan na sociedade, se van a manifestar de forma diferente en homes que en mulleres, non? Según a identidade de un e de outro. Bueno, as fobias, isto forma parte dos trastornos ansiosos, que obviamente as mulleres somos campeonas en trastornos ansiosos. Trastornos do sono a min chamou a atención, porque salvo na última parte da vida, que é na parte da menopausa, onde obviamente sí que parece que hai un componente hormonal para os trastornos do sono, eu pensei que iba a haber máis casos de mulleres, pero están bastante unificados, non? E trastornos de personalidade, que aquí tamén chama a atención que haya moitos máis hombres, sobre todo nas primeiras idades, que mulleres. E volvo a repetir, para min ten que ver con o diagnóstico. É dicir, os trastornos de personalidade na infancia se suelen manifestar como trastornos de aprendizaxe, trastornos de comportamento, nenos que son rebeldes, que se comportan mal, que non aceptan, que non obedecen, que son hiperactivos ou con déficit de atención, e iso, obviamente, se ve máis en homes que en mulleres. As mulleres manifestamos síntomas máis de outro tipo, máis autolesións, apatía, abulia, inhibición, e iso non é tan disruptivo, entonces non se diagnostican tanto. Sin embargo, por exemplo, eu penso que a anorexia e bulimia é un trastorno de personalidade, pero como ten un marco particular, non está incluído aquí. Pero, bueno, para mí, e además é moi típico na adolescencia, non? Na adolescencia, cando os rapaces varóns se poñen a montar cristos, a consumir tóxicos, a roubar coches, a romper escaparates, non? As nenas deixan de comer. Pero, no fondo, responde ao mesmo, non? Responde a un trastorno de personalidade típico da adolescencia, non? O mesmo na esquizofrenia, volve a haber outra vez un desfase de diagnóstico de esquizofrenia en homes máis que en mulleres, e tamén eu penso que responde ao mesmo, ao diagnóstico. Os síntomas esquizofrénicos nas mulleres son moi diferentes que os dos homes. Os delirios dos varóns son ser delirios máis de tipo de persecución, sí, pero que teñen que ver con que me persiguen porque son un tipo moi interesante, que teño conocimiento con non sei que. Estos delirios megalómanos son Napoleón, que se ven nas películas e nos chistes de tolos, pero que, bueno, que funcionan, non? E as mulleres teñen máis unha esquizofrenia de tipo máis inhibidora, máis de xente que abandona cousas, que deixa de facer nada, de que deixa de relacionarse. Bueno, entonces, claro, cando os síntomas son máis disruptivos, obviamente hai máis diagnósticos e, por suposto, máis ingresos. Isto tamén ven a conto co que vos decía antes sobre que hai máis ingresos en homes de mulleres que de homes que de mulleres, non? E aquí está, para mí, a clave de todo isto, os suicidios, non? De repente vamos aos suicidios e vemos que de cada 4 persoas que se suicidan, 3 son homes e 1 é muller. Isto, para min, ven a ser exactamente o mesmo que comentaba. Os homes non se deprimen, os homes simplemente, directamente, se suicidan. E isto é así. O sea, eu conozco moitísimos casos, levo traballando en saúde mental
desde o ano 86, para que vos agafades unha idea, non? Moitas veces comentamos que cando un intento autolítico moi serio, consumado ou non, de un varón, é o primeiro síntoma que temos de que ese tipo estaba deprimido. Non sei se vos recordades, hai varios casos, pero o último máis sonado foi este piloto que estrellou o avión contra os Alpes, non? Ninguén sabía que estaba deprimido. Deixara a súa moza, tiña problemas económicos, tiña un problema na vista que iba ao médico por problemas na vista. Ele nunca dixo que estivera deprimido. De feito, hubo un médico que dixo, este tipo creo que está un pouco deprimido. Oye, un informe con que está deprimido e o tipo rompeu, non? Ele non quería reconocer nada de depresión. E o primeiro síntoma que tivo serio foi que se matou. Ele levou con ele a 150 personas, non? Salvo casos moi extremos, é certo que moitos homes o primeiro síntoma que manifestan de depresión é o suicidio, e ademais consumados. As mulleres non, as mulleres temos máis tendencia a expresar as emocións e a decir estamos mal, estamos tristes, nos queremos axuda, vamos ao médico, somos unhas pesadas porque estamos mal, nos dan autolítico, nos dan ansiolítico, nos dan... Pero, polo menos, oye, somos capaces de identificar que nos pasa algo, que temos un problema, porque todavía hoxe en día un home deprimido é un home débil, porque a depresión e a ansiedade se identifica con debilidade, unha persona que é incapaz de afrontar a súa vida. Esos varóns, oye, teñen que non o levan tan ben, e as mulleres, sin embargo, temos máis facilidade para reconocerlo e para asumilo, non? Entón, bueno, isto é a outra cara da moneda, non? Eu sempre digo que o patriarcado afecta aos dos lados, non? De formas distintas, pero que eles tamén o pasan mal, non? Que tamén o sufren. Bueno, aquí vos poño o que vos explicaba, o predominio de síntomas en homes que en mulleres. Isto está reconocido pola OMS, está escrito, non? E en xeral, para explicarvos un pouco, os homes teñen síntomas de tipo negativo, illamento social, retraimento, non falan, non contan o que lle pasa, deterioro, isto é moi interesante, o deterioro do autocuidado. O sea, ante a mesma enfermedade, unha esquizofrenia devastadora, que son as que vexo eu no meu hospital, as mulleres manteñen un nivel de autocuidado e os homes non. Por iso tamén moitas mulleres se manteñen fora do hospital, porque poden vivir nun piso e manterse medianamente, comen, fan a comida, mantén a limpieza. Os homes, o sea, un esquizofrénico desas nun piso, e é que aos 2 días aquilo está, o sea, tremendo, non? É un deterioro tremendo do autocuidado, non sei se por educación ou polo que fora, pero se deteriora. Por suposto, os trastornos psiquiátricos nos homes teñen moito máis tendencia a agresividade. Para mí é unha resposta, o sea, igual que a muller ante unha depresión responde con ansiedade, con queixas, con choros, o home responde agresivamente, que é unha resposta de pelea, non quero sentirme así, entón a resposta é agresiva, a resposta é consumir alcohol, consumir tóxicos, isto é o que fan eles, elas non, elas, pois, tristeza, ansiedade, desesperanza, non? Por suposto, dificultade para aceptar a enfermedade, o home te costalle moitísimo aceptar a enfermedade. A conciencia de enfermedade nas mulleres é moito máis fácil de conseguir, e o mesmo adherencia ao tratamento, e isto tamén ten que ver porque claro, o tratamento psiquiátrico produce un efecto secundario que é a impotencia. Pero non tanto a impotencia, sino a disminución do deseo sexual, do placer sexual. E isto os homens o levan fatal. Eu, na miña experiencia, só tive 2 casos de 2 mulleres que se me queixaron, unha delas fai pouco e outra fai moitos anos, se me queixaron de falta de que disminuía o placer sexual desde que tomaban o tratamento, non? Que unha delas decía que cando me masturbo noto que non teño a mesma sensación, e outra tiña parella e decía que tamén, que pasaba yo mesmo, non? Pero só 2 casos, a maior parte das mulleres non se queixan deso no tratamento, entonces, bueno, aceptan o tratamento de forma máis fácil. Pero claro, os varóns experimentan impotencia, falta de erección, e iso para eles é brutal. Sobre todo, recordo me decía un, joder, que te digo yo a mi novia? O sea, que non funcione, tío, pero hai moitas formas de funcionar. O sea, non todo ten que ser tan farocéntrico, non? Hai que explicarles que non teñen que centrar todo eso aí, non? Pero para eles é algo que o levan fatal e que leva a abandonar o tratamento e a negar a enfermedade. E é un dos causas de abandono máis grandes, sobre todo en rapaces novos, que xa vos digo que a esquizofrenia empeza en torno aos 20 anos. Entonces, claro, o sea, é tremendo, non? E, por suposto, as mulleres temos máis suicidios en tentativa, os homes máis suicidios consumados, e os trastornos alimenticios que siguen sendo moi típicos das mulleres, non? Bueno, vamos vendo un pouco. Hai moito estereotipo respecto á saúde mental en mulleres, non? Estas causas hormonais, estas causas de que somos máis vulnerables, máis débiles, que somos máis inestables emocionalmente, que somos por naturaleza irracionais, un pouco lunáticas, non? Bueno, a frigidez sexual, que curiosamente se identifica como un síntoma, como unha causa contra realmente un síntoma, non? Bueno, tamén, outra cousa, a definición de persona sana,
que ten un sesgo de xénero tremendo, non? Unha muller sana se considera unha muller conformista, dependente, emocionalmente expresiva, vulnerable, eso pode ser unha muller sana, e un home sano, pois un home pouco expresivo, agresivo, racional, competitivo, autónomo, eso sería un home sano. Que conste que a OMS está tratando de cambiar estes estereotipos a hora de definir a saúde en función de cuestións moito menos sexistas, non? Como a capacidade de comunicación, a inteligencia emocional, a asertividade, etc. Non? E, bueno, que factores influyen na saúde mental? Bueno, a muller está moitísimo máis protexida na familia. Cando unha muller enferma, a veces nin vai ao médico, porque, bueno, máis ou menos se mantén en casa, axuda, pode atender o cuidado, e a veces non se diagnostica por eso. E encontramos pacientes que, bueno, levan toda a vida pues, un poquinho tolas, con unha esquizofrenia, con unha depresión maior, pero que, bueno, que máis ou menos van funcionando, non? Entón, quedanse aí. Logo está a protección tamén que exercemos os propios sanitarios sobre as mulleres, non? Eu vexo polos psiquiatras cos que traballo. Para darlle alta a unha enferma mental que está no psiquiátrico, dalle moitísimo medo, porque son moitísimo máis vulnerables. Entonces, claro, isto é algo que tamén a veces temos que ter cuidado. Onde está a línea entre o respeto á autonomía do paciente e o cuidado e a protección, non? Bueno, as cargas de cuidadores son, ao mesmo tempo, producen estrés e producen enfermedade e ao mesmo tempo, bueno, é o que hai, non? O sea, esta dependencia emocional das mulleres coa familia, esta carga do cuidado, non? Que nos producen pues, moita estabilidade. A imaxe corporal, as enfermas mentales teñen moitísimos problemas con isto porque a medicación psiquiátrica engorda, isto é así. E estar gordo en día pues, sigue sin molar. E entonces elas, o seu propio estigma como enfermas é un estigma físico, que se ven gordas, se ven deformadas, porque unha gordura ademais deforme, non? Porque, bueno, hinchadas, reteñen líquidos, entón, bueno, isto é un problema moi serio tamén para elas, non? Bueno, o tema do traballo, se nas mulleres é complicado, das enfermas mentais moitísimo máis. A ver como unha persona que traballa limpiando casas sin seguro, a ver como lle di a onde traballa que ten unha depresión, que non pode traballar. É dicir, isto é así, normalmente non se fala destes temas, pero o traballo na muller está moito menos protegido e a enfermedade mental nas mulleres é moito máis complicado, non? E logo o tema da maternidade, que eu creo que esta idea da maternidade como está super feliz, que temos un fillo, nos encanta e nos sentimos tremendamente realizadas, isto é un destes mitos do patriarcado, non? Que non é así realmente, non? A maternidade provoca un estrés tremendo, tanto psicológico como físico, non? E que se identifica normalmente, a depresión posparto se identifica con un proceso hormonal, pero eu creo que ten moito máis que ver con un proceso adaptativo, é dicir, é un estrés postraumático, porque ter un fillo, sinceramente, é un trauma. Non solamente o parto, sino o que se ven encima despois. É dicir, cuidado, o que tens que facer por el, o que tens que abandonar, o sentimento de culpa porque ti te sintes sobrepasada e todo o mundo te di, ai, no, pero mira, que tes a sentirte moi ben, que riquiño que eres nai. Non, isto é unha cousa que sigue pasando, non? Estou indo por moitos temas moi rápido porque, bueno, entendo que mereceríamos unha xornada solamente sobre isto, non? Bueno, aquí está a proba, non? Estes datos están sacados do ano pasado, tamén que entre 15 e 23% das mulleres sofren síntomas depresivos durante o embarazo e son diagnosticadas de depresión maior. É que é distinto os síntomas depresivos como un diagnóstico tal cual como depresión, non? E, por suposto, o da depresión posparto alcanza un 14%. E a minha cifra que me pareceu flipante é a de 53% con factores concomitantes, non? Cando houve un parto complicado, un embarazo complicado, mala relación ca parella, pouco apoio social e, sobre todo, cando hai antecedentes de enfermedade mental. Que aquí non vou a falar porque non teño tempo de a sexualidade e as enfermas mentais e isto é terrible. Terrible como elas viven a sexualidade, como viven a maternidade, como se lles impide ser nais, como se lles retiran os fillos moitas veces, porque, bueno, elas non poden cuidalos, ou dicen que non poden cuidalos, cando a mellor poderían con un pouco de apoio, pero, bueno, un tema que non vou a entrar porque é moi delicado, moi complicado, non? Bueno, e, por suposto, a violencia, non? Estos datos tamén son brutais, non? O sea, non solamente que os datos sobre mulleres que sofren violencia, sino como se multiplican cando a muller que sofre violencia é unha enferma mental, non? Aí fala do 75% das mulleres que sofreron violencia no ámbito familiar ou da parella, con enfermedade mental, non? E isto é así, o sea, eu sei que moitos psiquiatras dicen, bueno, es que se facemos caso que din as pacientes foron todas violadas, e eu digo, pues que a mellor hai que facerlles caso, porque a veces interpretan o que a paciente di porque me abusaba de mí, porque tal, como un delirio. E eu digo, estades apuntando que un delirio cando a mellor non o é, claro, porque
o de sempre, a palabra da muller é unha palabra moi pouco fiable e a da unha enferma mental moitísimo menos, non? Pero é certo que isto funciona así, e é clarísimo por qué, porque é unha cuestión de retroalimentación. Ser unha enferma mental ten máis posibilidades de que teñas violencia e a violencia genera enfermedade mental, obviamente. Isto se retroalimenta. Que pasa? As mulleres con enfermedade mental teñen máis illamento social, teñen menos posibilidades de acudir a pedir axuda, teñen máis tendencia a ter relacións tóxicas porque teñen unha inestabilidade emocional moi grande, son moito máis dependientes. Claro, eu sempre digo que mentre están os pais, pois hai un apoio aí, pero cando os pais desaparecen, pois estas persoas quedan solas, digo homes e mulleres, e as mulleres normalmente pois, se acaban vinculando con un maltratador. E se unha muller sana é complicado desvincularla, imaginadevos unha enferma mental, non? Bueno, a sensación de infravaloración, de baixa autoestima, etc. Bueno, aquí traíamos un par de casos, pero creo que mellor que o deixemos, non? Pouco, se queredes ler así un pouco por encima, os dous exemplos, non? Porque tamén é moi interesante ver como as enfermas mentais manteñen o rol de cuidadoras, Eu teño pacientes ingresadas que os familiares veñen a buscar cando fai falta unha axuda na casa e elas van e mantéñense ali cuidando. Os homes, vamos, ni de coña. Un home que se mantén fora, normalmente é porque ten un apoio dunha muller que o cuida. Isto é así, non? Hai unha nai, unha irmá, unha muller, unha filla, non? E, bueno, disculpade porque foi moi rápido, pero este é o que vos quería contar, Moitas gracias.